Un ano máis, os ribeirenses aportarán o seu gran area para seguir avanzando na investigación da enfermidade de Dent, unha doenza rara que provoca insuficiencia renal grave e da que só se coñecen uns 10 casos en toda Galicia e menos de medio cento a nivel estatal. Esta enfermedade, a enfermedade de Dent, é unha enfermedade moi rara que afecta a moi pocas personas. Aquí en Galicia somos 4 familias as que estamos en la asociación, estamos hablando de unos 10 casos. Es una enfermedad que es una mutación en el cromosoma X que afecta gravemente a la función renal e que non tiene cura. A andaina para recaudar fondos terá lugar o sábado 21 con saída ás 6:30 da tarde dende a Praza de España e chegada ao emblemático miradoiro da Pedra da Rá. Este ano decidimos, tanto Fernando propuxo ao Concello de facer a andaina e ao solpor, como é un raio de luz, pois intentar buscar chegar aquí a este emblemático miradoiro da Pedra da Rana que temos aquí na nosa cidade e intentar cadrar o máis posible pois cunha posta de sol e esperemos que o tempo nos acompañe. Os interesados en participar poden realizar as súas inscricións na web de Galitiming. O prezo é de 5 euros para adultos e 3 para nenos menores de 12 anos. Coa inscrición entregarase unha gorra como agasallo ata esgotar existencias. Ademais da andaina, este ano a asociación organizará unha charla divulgativa sobre a enfermidade a cargo de 2 especialistas que terá lugar o venres no Auditorio Municipal. Unha novedad que nos hace mucha ilusión, tenemos una charla divulgativa en el Auditorio de Ribeira este viernes a nivel escolar, donde van a venir 2 investigadores del Laboratorio Genético de Enfermedades Renales que están al pie del cañón con la investigación de la enfermedad. En esa charla podrán explicar detalladamente cómo es la investigación de una enfermedad rara y en concreto la enfermedad de Dent y cuáles son los objetivos, avances, etc. Es, digamos, el rayo de luz a nivel científico que necesita este tipo de enfermedades tan minoritarias.